facendo unha gran campaña o Barco. E temos o Compostela terceiro tamén, O Compostela 0-5, superou o voso rexistro no campo do Céltiga. 0-5 e ademais con 3 goles de Santi Gegúndez. Coincidirás con el nas Pontes? Nas Pontes xogamos xuntos, sí. Por certo, Caña, que a vosa temporada comezaba horriblemente mal coa derrota en San Lázaro ante o Compostela por Sí, goleada. ese partido non fui, Claro, pero falei coa xente do equipo e sí que foi bastante desastre ese partido, pero bueno, o Compostela é un equipo que ten moitísimo potencial, ten moi bons xogadores e vai estar arriba seguro, non? Aí imos ver o gol dun deses xogadores que asinaron este ano e que nesta categoría todos sabemos que Alex Ares está chamado a marcar as diferenzas. Os dous primeiros foron de Santi, o 0-3 marcado por Alex Ares de penalti. Aí tamén un bo golpeo, estilo Pablo Rey. E despois, na segunda metade, repetiron os mesmos protagonistas. Santi, bo remate de cabeza. Que tal vai de cabeza Santi? Ben, vai moi ben, é un xogador que é moi habilidoso cos pés para a altura que ten. A min sorprendeume moi gratamente a primeira vez que o vin xogar. Ten moita habilidade. Bueno, Alex é un xogador de moitísima calidade. Moitísima. É un xogador destes que tú velo xogar e daste conta que é puramente calidade. Non é nin físico, é que é completa.